Continuamos coa nosa viaxe musical e facémolo na provincia de Pontevedra. É o turno dos nosos compañeiros da banda xuvenil da agrupación musical do Rosal. Hoxe deleitarannos con Don Pajarita de Ferrer Ferrán, Adventure Games de Enio Salvar e despediranse con Pepa de José Oro Val. Damas e cabaleiros, con todos vostedes a banda xuvenil da agrupación musical do Rosal.